Nun ateigado auditorio do Museo Valle Inclán tiña lugar onte domingo a presentación de Amparo Cerecedo como candidata do Bloque Nacionalista Galego á Alcaldía da Pobra. A actual voceira municipal dá o paso e encabezará a candidatura dos nacionalistas nas vindeiras eleccións municipais de maio. No acto da súa presentación estivo acompañada pola portavoz nacional, Ana Pontón, que se mostrou confiada en que o BNG vai obter un resultado histórico nestes comicios. E alégrome moitísimo de que hoxe estar aquí presentando a Amparo, porque sei que é unha muller xenerosa, con capacidade de facer equipo, que é unha muller que lidera, que é unha muller con impulso, onde os atrancos, desde logo, para ela non son un obstáculo, son un aliciente, e ademais teño unha corazonada, e é que estamos no inicio de facer historia na Pobra para ter a primeira alcaldesa do lugar. Na súa intervención, a candidata mostrouse moi ilusionada co novo reto que se lle presenta. Levaba, creo que pensando neste momento, todas as noites, soñando co discurso, veña para arriba, veña para baixo, onde paseime toda a tarde escribindo, e hoxe pola mañá dixe, pois mira, non quero papéis. Eu sou unha máis, eu sou unha de vós, e cando paro a falar con vos pola calle, que din que hasta enredo cas silveiras, ou vindes a Concello non hai papéis. Pois, polo tanto, aquí tampouco vai haber papéis, porque espero falar ca razón, pero tamén co corazón, porque hoxe para min é un día importante, porque é un gran honor, é todo un honor, encabezar o que é a candidatura do Bloque Nacionalista Galego ás eleccións municipais. Aproveitou o acto tamén para presentar as persoas que a acompañarán na candidatura, unha lista que, segundo ela, mestura experiencia e novidade, pero sobre todo que será feminina e feminista. Estamos cansados de teorizar sobre a igualdade. Estamos cansadas. Xa non podemos teorizar máis. Temos que chegar á acción. A mí houve unha frase que me encantou dun compañeiro, o de Ferrol, Iván, non? Iván, que dixo, era algún acto do BNG. Eu recordo, Iván, non sei se era capaz de poñer súa voz, porque tira así un deje. Que Iván dixo, mirade, as nenas de agora non queren ser princesas, queren ser alcaldesas. E digo, pois, sí, senhor.